O Areal Ribeirense de Coroso saloce a bandeira azul. Esta mañá, a Concelleira de Cultura e o Concelleiro de Turismo izaban a insignia sí, nesta céntrica praia, a única do Barbanza que este ano conta coa bandeira azul. A bandeira azul xa ondea na praia de Coroso dende esta mañá. O Concelleiro de Turismo, Ramón Doval e a Tenente de Alcalde, María San Pedro, foron os encargados de izar a única bandeira azul concedida ao municipio. Esta enseña acredita o cumprimento da normativa da Fundación Europea de Educación Ambiental en Calidade de Auga, Servizos, Ordenación do Medio Ambiente ou Seguridade. O izado da bandeira coincidiu co primeiro día con presenza de socorristas en tres areais do Concello.